todo este ano tocounos traballar os tipos de pan. Este foi o resultado. Os pans poden ser distintos pola súa forma, alargado, trenzado, de molde, redondo, chato. Polo seu tamaño, fogaza, baguette, piñón. Polo seu cor, blanco, negro, amarelo. Polo seu sabor, pan con sal, pan sen sal, pan doce, pan con cebola, queijo, anís. Pola presentación, envoltos, cortados, pan rallado. Os pans podense facer de distintos cereais, dende saen as distintas harinas, centeo, millo, avea, arroz e trigo. O trigo é un cereal que ten moito glute, así podese facer un pan máis lixeiro e sabroso. Pan de centeo é un pan máis denso, ten glute, é difícil de tragar. Pan de millo non ten glute e ás veces mestúrase coa fariña de trigo. Pan integral. A fariña deste pan non se repite a casca e así ten unha cor máis escura e contén moita máis fibra. Nos fixemos unha degustación dos distintos pans e agora gustaríanos invitarvos a vos. Gracias por escoitarnos. Vamos a invitar a un cachiño de pan.